Lousame reafirma a súa aposta pola conciliación cunha nova edición do Concilia Verán. Será gratuito para todas as familias e pensado para a rapazada empadroada no municipio. O Concello de Lousame ten aberto ata o 7 de xuño o prazo de inscrición para participar no programa Lousame Concilia Verán. Trátase dunha iniciativa sentada na localidade coa que se quere impulsar a conciliación durante o período estival e este ano terá dúas novidades. Por primeira vez no Concello de Lousame vai ser totalmente gratuito para os usuarios, vai estar subvencionado tanto pola Xunta de Galicia como polo Concello de Lousame. E pola miña parte, pois felicitar tanto o Departamento de Servicios Sociais como de Igualdade por estas iniciativas que ademais levan a cabo durante todo o ano en diferentes actividades, como comentará agora a concelleira, e co compromiso que temos que ter de seguir mantendo e seguir cada vez que poidamos ir axudando cada vez máis aos pais e que teñan fillos neste concello para facilitarlle a conciliación laboral e que, digamos, que ter fillos en Lousame e criar fillos aquí no rural sea algo máis sinxelo. E o período de inscripción está aberto a menores empadroados no municipio. Ao 7 de xuño para os menores empadroados. Logo, no caso de quedar plazas vacantes, abriríase un prazo para os menores non empadroados. As familias xa teñen os impresos disponibles na web municipal e terían que presentalos solicitudes de inscripción no Rexistro Xeral do Concello ou de xeito telemático tamén. A concelleira de Servizos Sociais de Lousame, Silvia Grafojo, destacou a acollida que ten sempre este programa e afondou no mesmo. Este servicio vai a ser como os anos anteriores, os 2 meses de xullo e agosto, en período de 9:30 da mañá a 2:30 da tarde, e vai a ser outra vez no CPI Cernadas de Castro, nas instalacións do colexio, para que os rapaces poidan ter un espazo amplo onde disfrutar tanto de xogos de auga como de outros tipos de xogos que preparan os monitores. Animar a todos os veciños de Lousame a que, se o necesitan, soliciten este servizo de conciliación. O Concello aposta pola conciliación ao longo de todo o ano, pero vese reforzada neste período estival no que haberá máis actividades ademais do Concilia Verán. É incluso máis necesario, polo tema do período estival, que non hai colexio, entonces sempre é unha tranquilidade deixar aos nenos con monitores profesionais onde pasen toda a mañá tendo actividades divertidas e pasando ben, que é o que queremos. O Lousame Concilia únese a outros servicios que temos aquí no Concello, como pode ser o centro de día, como pode ser o PAI Lousame. Tamén vamos a ter agora no verán, está por definir as datas, pero há unhas leisure activities que estamos tendo xa dende hai anos, e tamén, por suposto, o tan esperado verán activo. O Concilia Verán está dirixido a nenos e nenas de entre 3 e hasta 6 anos e desenvolverase os meses de xullo e agosto.